Ola, saúdos, moi boas tardes. A Garda Civil desartellou unha banda que se dedicaba a roubar por localidades do norte de España. Varios deses furtos foron na provincia de Lugo. En total cometeron 38 roubos. Xa hai 3 detidos nesta operación. O grupo criminal tiña a súa base en Madrid e dende ali desprazábanse para cometer os roubos. Asaltaban as vivendas e as xoias a plena luz do día e o que subtraían ocultábano en dobres fondos dos seus vehículos. O total dos roubos ascende a máis de 150.000 euros. Sustraían objetos pequeños, como joya o dinero en efectivo, cosas pequeñas que pudieran esconder en dobles fondos o huecos de los vehículos que no podían ser detectados al volver a base. El grupo criminal tenía su base en Madrid. Desde ahí se trasladaban a las diferentes provincias, realizaban distintos robos y volvían a base con el botín, donde lo vendían. Trump insiste na falta de compromiso de Sánchez. É a terceira acusación que lle lanza en 8 días. Desta vez dixo pola deslealdade coa OTAN ao non querer chegar ao 5% do gasto en defensa. Asegura Trump que o resto de países europeos cumpriron sen queixas. En Mondoñedo están celebrando xa de cheo as festas máis importantes do ano, a San Lucas. Con case 870 edicións, a feira máis antiga de Galicia e de interese turístico galego vive hoxe o seu día grande, o Día de San Lucas. Os cabalos xa encheron onte o campo da feira. En esta xornada destaca a gran feira tradicional de Gando, con foliadas e cabezudos polas rúas da vila. Unha vez ao ano hai que vir dar unha volta, ver os cabalos, é tradición, gustounos sempre, entonces inculcarlle ao máis pequeno tamén. San Lucas realmente naceron como feira e como mercado, entón é máis van para ver. Moitas veces baixando o ganado e outras veces de visita, e hoy traigo a miña yegua para presentar de montura. Donald Trump carga contra o goberno de España, asegura que non ten excusa para non aumentar o gasto en defensa. Dixo no encontro que mantivo con Zelensky. O presidente americano dixo que a paz entre Rusia e Ucraína está cada vez máis preto. Drones ucraínos a cambio de misis Tomahawk e a petición de Zelensky para lograr un alto fogo en Oriente Próximo. Trump non se compromete e asegura que pode convencer a Putin para rematar a guerra. Pídelle a ambos líderes que aparquen o odio. Trump insistiu ademais, despois da reunión co seu homólogo ucraniano, que España ten que levar o gasto en defensa. Asegura que o de España é o único goberno que non cumpre coa OTAN e que esta actitude non debe quedar impune. Spain has been the only one. Everyone went up to, as you know, I mean, you were at 2% and they all went up to 5%, but Spain disagreed with that. I think Spain should be reprimanded for that. I think it's very bad that they did that, but that's up to them. That's up to NATO and Spain. É a terceira acusación que lle lanza Trump a Sánchez en 8 días. Queda aínda máis dun mes para o Black Friday, unha data que marca o inicio de cheo na campaña de Nadal. Estamos lonxe, non se asusten, pero as empresas levan xa varias semanas na busca dos perfis que precisan incorporar nesta época. Prevese que na comunidade se superen as 6.000 contratacións. Este ano será case un 5% que no 2024. Os sectores onde máis emprego se vai xerar son, sen dúbida, logística e transporte, onde, sobre todo, se precisa carretilleiros, mozos de almacén e transportistas. Tamén, por suposto, o comercio, que busca dependentes e vaise levar o 40% destas contratacións. O que máis se merca, tecnoloxía, roupa e artigos para o fogar. As rebaixas normalmente varían entre o 20% e o 70%, aínda que podería haber algún chollo a maiores. Moitas ofertas amplíanse nas webs das tendas, polo que tamén conta ter moito ollo cos cibercarrachos. As primeiras edicións do Black Friday chegaron ao noso país hai máis de 10 anos. Por aquel entón, poucas gangas e menor demanda. Pero co tempo, esta tendencia foi mudando e son moitos os que hoxe aproveitan este momento para comprar Iria Soengas. Sí, Malia, que hai uns anos o Black Friday era algo que sonaba pouco na última década, colleu forza e xa unha das épocas do ano con máis volume de vendas. Un 60% dos consumidores vai aproveitar os descontos por aforrar ou por adiantar algún regalo do Nadal, cun gasto medio estimado entre 100 e 200 euros. Un cambio de tendencia que adiantou o reforzo de personal do Nadal. As empresas buscan estes días perfis de atención ao público nas tendas, pero tamén de logística e transporte polo auxe das compras en liña.
Mercar aquel produto caro que baixou de prezo, adiantar un regalo de Nadal ou permitirse un capricho son os principais motivos para mercar no Black Friday. Nós sempre intentamos buscar algunha oferta, non sei que certos produtos que ahora os vemos, vamos a esperar a ver se conseguimos por un prezo mellor. Por os precios, polos descontos. Hai cousas que sí merecen a pena, como iPhone e de máis compañías caras. Pues lavadora, secadora, algún electrodoméstico, es lo que más solemos mirar. Normalmente, ás veces, en roupa, ao mellor se paso por un escaparate, digo, vou comprar esta camisa. Un volume de consumo elevado e concentrado en pouco tempo que obriga a reforzar cadros de persoal. Black Friday se ha consolidado como un motor de empleo en la región, especialmente en los sectores del comercio, el transporte y la logística. Y además sirve de antesala a la campaña de Navidad, generando una cadena de oportunidades laborales durante las últimas semanas del año. ¿Qué es lo que reclaman las empresas gallegas? Pues siguen apostando por perfiles con experiencia y capacidad de adaptación inmediata. Hai demanda de traballadores no comercio, pero o 60% da oferta corresponde a transporte e logística polo auxe das compras en liña. Este ano en Galicia baixa un 4,6 a oferta de contratos con respecto do ano pasado. Con todo, están a buscar máis de 6.000 profesionais. No conxunto de España, a demanda mantense, buscan cubrir unhas 110.000 vacantes. E hoxe o secretario xeral dos socialistas galegos fixo unha primeira valoración dos orzamentos da Xunta para 2026. Xosé Ramón Gómez Besteiro falou do ofrecemento da condonación da débeda que lle propuxo o Goberno a Galicia e da negativa de Alfonso Rueda. Hai un ofrecemento por parte do Estado de condonar a débeda en 4.010 millóns, pero, sin embargo, a semana pasada decía que o Estado lle debía 2.500, non? Bueno, un verdadeiro absurdo e unha forma de perder unha oportunidade histórica para as contas de Galicia. Vemos, ademais, que crece o orzamento da Xunta de Galicia, dos orzamentos para o ano 2026, pero crecen menos do que vai a crecer a vida no ano 2026. As previsións é que estemos moi por riba do 2% e, por tanto, o IPC vai a facer que estes orzamentos que nacen hoxe nazan xa desactualizados. A conselleira de Política Social, Fabiola García, visitou hoxe Ribeira e anunciou que a Xunta licitará os orzamentos para a construción dunha residencia de maiores con 100 prazas, unha infraestructura que contará cunha dotación d'1 millón de euros. A contratación desta actuación sairá adiante unha vez que os técnicos avalíen a idoneidade das parcelas presentadas polo Concello para construir o edificio. Destaca que as novas contas autonómicas poñen o foco na atención á dependencia e no cuidado ás persoas maiores. En os orzamentos do Goberno galego destinados a medio rural, a conselleira María José Gómez destacou unha partida destinada a manter limpas as faixas dos concellos para así evitar incendios como os deste verán. Quero facer un chamamento a todos eses concellos que aínda non teñen delimitadas esas faixas, pois para que se adiran ao convenio e que é algo imprescindible, como poidamos ver pois na vaga de lumes que tivemos neste verán pasado. A prevención e a dotación de equipamento ante futuras emerxencias contará cun orzamento maior en 2026 e prestará máis atención aos concellos máis pequenos. O conselleiro de Presidencia dixo haberá unha partida de case 1,6 millóns de euros para a adquisición de novo equipamento para a Axencia Galega de Emerxencias. Estamos a piques de rematar un ano no que, dende o punto de vista das emerxencias, houbo algún episodio que é salientable, como foi en abril o apagón, a primeira vez en toda a historia que se produce un apagón destas características, do que sacamos algunhas conclusións e terán reflexo nos orzamentos, e tamén os incendios do verán, que durante este verán foron especialmente duros, sobre todo en Ourense. O Premio Nobel de Química recoñeceu unha das revolucións máis transcendentes da ciencia de materiais, a das redes organometálicas, coñecidas como MOF. Estas estruturas están cambiando a maneira na que almacenamos, transportamos e transformamos a enerxía e son as protagonistas de algunhas das investigacións que desenvolven no Centro Interdisciplinar de Química e Bioloxía da Universidade da Coruña. Os MOF son estruturas metalorgánicas con cavidades microscópicas capaces de almacenar outras sustancias. Temos que imaginarnos que isto que estades vendo son átomos e enlaces entre átomos e teñen a posibilidade de ter estos ocos nos que se poden almacenar cousas moi pequeniñas, almacenar e incluso xogar con elas para que entran e para que saian desta estrutura dunha maneira controlada.
Estes materiais permiten un deseño a medida e aplicacións moi diversas. Poden utilizarse, por exemplo, para capturar e reter gases contaminantes, para extraer auga do aire ou para purificar líquidos. Tamén para almacenar enerxía de forma limpa cunha eficiencia sen precedentes. No CICA descubriron a propiedade respirocalórica dun MOF. Es un MOF que tiene este peculiar movimiento en el que expande y contrae los poros en función de la presión de CO2. Nosotros podemos presurizar este material, el material cambia su estructura a nivel molecular y además absorbe y desorbe este gas, este CO2, y durante este proceso se producen grandes cambios térmicos que podemos aprovechar o bien para calentar o bien para enfriar. Traballan en prototipos de aire acondicionado limpos e en colaboración co CHOAC desenvolven unha neveira intelixente para o transporte de órganos que non precise do xeo. El hielo libera el frío de manera inmediata en el momento que tú sacas el hielo del congelador. No hay manera de controlar esa descarga de frío. En nuestros sistemas la ventaja que tenemos es que podemos controlar en todo momento cuando queremos que ese polvo libere la carga de frío. De tal manera que solo liberamos la carga de frío en el momento que el órgano lo demanda. No Centro Interdisciplinar de Química e Bioloxía da Universidade da Coruña traballan máis de 300 investigadores nas áreas de biomedicina, nanociencia e alimentación, contaminación e saúde. En plena campaña de vacinación da gripe e da COVID, celebrouse hoxe en Santiago a 26ª Xornada Central de Formación en Vacinas, organizada pola Dirección Xeral de Saúde Pública. Nela participaron recoñecidos especialistas e foi inaugurada polo Conselleiro de Sanidade. Neste foro, Gómez Camaño anunciou que nos orzamentos da Xunta pro próximo ano, aprobados onte, incrementarase a partida destinada á vacinación en máis dun 17%, ata alcanzar os 48,2 millóns de euros. Camaño puxo en valor que Galicia ten o calendario de inmunización ao longo de toda a vida máis completo de España. Destacou a alta participación no proxecto piloto de vacinación contra a gripe nos colexios e resaltou o reforzo á protección dos grupos máis vulnerables. O conselleiro estivo acompañado da directora do Centro Galego pro Control e Prevención de Enfermidades. É unha xornada destinada pois a recordar e a puntualizar o máis importante sobre as vacinas. Este ano centrámonos na gripe porque é unha das nosas campañas anuais máis importantes e tamén na prevención das ITS. As políticas da Xunta orientadas sempre a proteger as poblacións máis vulnerables, os maiores e os nenos, non? Este compromiso reflectase perfectamente nos orzamentos que se presentaron ayer, este proxecto de orzamentos con un incremento un 17% sobre o ano anterior, que supón 48,2 millóns de euros en vacinas. Aumentamos o que é a cobertura en términos de idade. A avea negra, un cereal autóctono que foi desaparecendo dos campos e da cociña galega, está a ser recuperado polo grupo de investigación do CSIC, Avea Moura. Despois de estudárense os seus beneficios para a saúde e as múltiples propiedades gastronómicas e cosméticas, os primeiros prototipos de produtos están xa presentados e algúns deles case listos para sair ao mercado. Hai case 50 anos que en Galicia a avea estrigosa non se cultiva pros animais, e os mesmos que xa ninguén come unhas papas desta avea que noutrora se facían con leite ou con auga. Outros cultivos sustituíron os da avea negra, aínda que esta reunía todas as condicións para medrar en calquera lugar de Galicia, pero a carón do millo ou do centeo considerouse que tiña menos valor, ata que o CSIC pensou na súa recuperación a partir dos bancos de sementes. Tiene un gran valor de cara al cambio climático porque es muy rústica, resistente al frío, sequía, enfermedades. Luego también tiene una composición en antioxidantes más elevada que la otra, con lo cual es muy saludable los compuestos que tiene, incluso anticancerígenos. O obxectivo é que haxa agricultores que volvan botala e empresas transformadoras que a incorporen ao mercado. No campo gastronómico, o restaurante Cullar de Pau xa ten na súa carta. Un probiótico de un sabor excepcional, increíble, con la avena estrigosa. Luego una hallada tradicional que le da un toque también muy bueno. Y luego un garum, que es una salsa de pescado y tal, pero hecha con la avena. A panadería da Cuña tamén a introduciu nun tipo de pan que leva o 30% desta avea negra e a cooperativa de cosmética Mulloa traballa con ela. Hay dentro de los cosméticos, también en Mulloa ya tienen 2 prototipos de una crema de la piel y de otra de higiene íntima. Dentro do proxecto fan un chamamento a aquelas persoas que poidan ter semente ou que conserven tradicións asociadas ao cultivo e ao seu consumo para evitar en que se perda.
A Garda Civil, no marco da operación Spy Hole, desartellou un novo grupo criminal que asaltaba vivendas en diferentes provincias, entre elas varias na provincia de Lugo. Hai 3 detidos, atribúenselle polo menos 38 roubos, cun valor estimado en 150.000 euros. O grupo criminal tiña establecida a súa base de operacións en Madrid, dende onde se trasladaba a diferentes comunidades. Tras asaltar varias vivendas, ocultaban as xoias en dobres fondos dos vehículos. A investigación arrincou cando a Garda Civil tivo coñecemento de varios roubos en localidades lucenses en vivendas habitadas. Buscaban diñeiro, xoias e obxetos de luxo que puidesen transportar facilmente en mochilas. Unha vez que cometían o roubo, poñían rapidamente á venda os obxetos sustraídos. Os detidos impútanselles os delitos de pertenza a grupo criminal e delito continuado de roubo con forza no interior de vivendas habitadas. Os 3 foron postos a disposición do xulgado de instrucción número 1 de Mondoñedo, que decretou o seu ingreso en prisión. El grupo criminal tenía su base en Madrid. Desde ahí se trasladaban a las diferentes provincias, realizaban distintos robos y volvían a base con el botín, donde lo vendían. El grupo criminal se detuvo gracias a que se tuvo conocimiento de que volvían a base tras realizar distintos robos en la provincia de Vizcaya. Por eso se hizo un control policial en la provincia de Burgos. Allí se pudo detener a los 3 integrantes de la banda. A Policía Nacional alerta dun novo calote informático perpetrados mediante o engano do fillo en apuros, unha fraude que se basa na confianza do vínculo familiar, seguindo un patrón moi semellante na maioría dos casos. Por moito que nos diga o estafador, antes de realizar calquera transferencia, verifiquemos a súa identidade, colgando o teléfono e chamando ao noso fillo ao seu número de sempre. Se polo que sexa non podemos falar con el, fagámoslle unha pregunta persoal de seguridade ao estafador. Unha pregunta que só o noso fillo sabería respostar. 3 anos e medio despois da traxedia do Villa de Pitanxo, o informe definitivo sobre as causas do naufraxio xa está rematado. A Comisión de Investigación de Accidentes Marítimos, a CIAM, notificóullelo ás partes, pero non se publicará ata a semana que ven. É o documento que a Audiencia Nacional esperaba para pechar a fase de instrucción, e todo apunta a que ratifica as conclusións do informe provisional, que atribuía responsabilidades tanto ao capitán, Juan Padín, como a armadora Pesquerías Nores de Marín. O xuíz Ismael Moreno decidirá agora se prolonga a investigación ou se abre o camiño cara ao xuízo oral. O Villa de Pitanxo afundiuse en febreiro de 2022 nas xélidas augas de Terranova. Morreron 21 mariñeiros e só 3 regresaron con vida: o capitán, o seu sobriño e outro mariñeiro. Hai 869 anos xa que Mondoñedo celebra a San Lucas, unha feira e festas centradas no gando cabalar cas que se enxalza o labor dos gandeiros desta zona da Mariña e o manexo que fan dos animais que se crían ceibos no monte. A San Lucas é a feira máis antiga de Galicia, por non dicir a de Europa, e, bueno, ao final non deixa de ser a feira con máis tradición do mundo cabalar, con diferencia do que é toda Galicia. Feira da San Lucas compónse basicamente dos gandeiros da zona, que traen prácticamente o que é o 50% ou o 60% da feira. Entre 3 gandeiros baixan sobre 600 animais, e despois temos os gandeiros da contorna, despois desde Ferrol, desde Cantabria, desde a zona de Coruña ou da Costa da Morte, co cal hoxe estamos aquí en torno ás 1000-1100 cabezas de gando cabalar. A Feira Cabalar da San Lucas, unha festa de interese turístico de Galicia, evoca sobre todo tradición. Que os que vimos desde sempre é unha cousa que só conoce o que sabe de cabalos, o que lle gusta, o que... Si non se pode explicar. É unha feira de moitos anos, moita tradición, baixan as bestas como se veu onte do monte, a verdade é moi bonito todo. É un evento principalmente equino. No campo da feira xuntanse varios centos de cabalos e tamén milleiros de persoas que acoden para velos. É un recuerdo xa dos antepasados. Trai algún gando vostede? Nada. A libertad para mirar. É máis ben para ver, pero, bueno, así que hai mercado e hai tratos e así que se intercambia. Que pasa? Que a feira con respecto a outros anos sí que cambiou moito. Hai menos interacción de mercado. A ver, eu son de Moeche e vimos a San Lucas porque como 23 de abril en Moeche unha vez ao ano hai que vir dar unha volta, ver os cabalos e é tradición, gustounos sempre, entonces inculcar ao máis pequeno tamén. Para os gandeiros, a San Lucas, con 869 anos de historia, son un xeito de enxalzar o seu traballo e tamén a cabana cabalar da zona, principalmente criada ceiba nos montes da Mariña.
Xa o vían, festa en Mondoñedo, pero hoxe, día de San Lucas, tamén hai outras vilas que celebran romarías na súa honra para protexer os oídos, nariz e gorxa. Na parroquia de San Xulián de Mato non hai cabalos, pero teñen até 2 tallas, a original e outra máis contemporánea, da imaxe para pasala pola cara dos fieis. Despois da procesión chega o momento do xantar, non, Demetrio Morenza. Sí, agora é o momento precisamente para repoñer forzas e polo que se está vendo aquí neste monte, pois moitísima xente non quixo perderse esta cita histórica de San Lucas, como decía, de un santo milagreiro para esas doenzas que afectan a gorxa, o oído ou a boca, e por eso son moitas as persoas que se ofrecen. E agora son moitas as persoas que están degustando a correspondiente ración de polvo ou de carne. Así que hoxe é un día fantástico, con un día solleiro, así nos lo explicaban, recuperando unha tradición tan súa como esta celebración de San Lucas. Esta na súa época era máis importante que a de Chantada, incluso máis que a do Faro, que a da Virgen do Faro. E que era a romería típica de toda a vida, viñamos comer todos ao campo, e, bueno, ahora, co paso dos anos, a ver se intentamos recuperar outra vez. Primeiro, para comer ben, ya a misa que é boa para os oídos e para a garganta. A ver, eu penso que está volvendo outra vez. Todo me parece hoxe mesmo, pois, ou é que acertou a sábado, ou que está o día como está bon, pois hai moito coche e me imagino que xente tamén. Os actos conmemorativos do Día Internacional da Muller Rural continúan esta fin de semana. O presidente da Xunta participou hoxe en Santiago nas xornadas da Asociación de Familias e Mulleres do Medio Rural, a FAMER. Alfonso Rueda puxo en valor o papel da muller no desenvolvemento do rural galego. Rueda comprometeuse a seguir traballando a prol da igualdade real de oportunidades e a impulsar o emprendemento feminino no rural. Esta Galicia calidade que queremos implantar, que pretendemos mantenerla alejada de todo ese ruido que se está apoderando de España, que nada aporta y mucho perjudica, tiene en las mujeres y en la mujer rural una enorme fuerza. Todas esas mujeres que quieren dar un paso al frente, que no quieren que cierren explotaciones, empresas, granjas en el rural y que solo quieren una ayuda, solo quieren que se les acompañe para ponerse al frente, están dispuestas y cada vez más formadas. O trato personalizado e as novas tecnoloxías danse a man nunha iniciativa que pretende dar a coñecer os produtos de calidade de Galicia nas prazas de abastos e superar as barreiras físicas para poder adquirilos a través de internet, un proxecto que pon en contacto os pequenos produtores cunha demanda cada vez máis interesada en adquirir excelencias autóctonas con garantía. Un dos maiores obstáculos que atapan os produtores galegos de calidade é achegar a súa produción aos consumidores. A partir dun xogo de palabras nace Mercado Bo ou Mercado Bo, unha iniciativa piloto que pretende promocionar os produtos de calidade de Galicia nas prazas de abastos, na que os compradores poden interactuar cos artífices dos viños, dos queixos ou dos chorizos tan ricos e sempre certificados dunha zona de Galicia. E tras promocionaren o produto de calidade, os compradores poden adquirilo nese punto da praza ou ben a través de internet. Esta semana temos a indicación xeográfica protexida Pemento de Oimbra. É un produtor que está dentro producindo ese tipo de pementos, pois ven aquí, poñémoslle cara, coñecémolo e vende directamente o seu produto ao consumidor. Cando xa non este aquí, o que lle pretendemos é que sempre terá ese disponible ese produto na web para que despois poda seguir consumindo. A iniciativa piloto comezou hoxe no mercado de Santiago de Compostela cun posto dedicado ao pemento do Oimbra. Beneficianos en que a xente empeza a distinguir o que é do pobo, o que é autóctono, o que é ecolóxico, a todo a maraña que nos ven agora de afora. Saber de onde procede, porque moitas veces mercamos cousas que non sabemos de onde veñen, aquí xa o comprobamos de primeira man. A idea Mercado Bo, que está padriñada pola Consellería de Medio Rural, promove os produtos galegos con denominación de orixe, indicación xeográfica protexida, así como os artigos ecolóxicos e de artesanía alimentaria. Para o consumidor é interesante, sobre todo por unha cuestión de tempo e de que pode ter distintos produtos nun solo clic e fácil acceso, sin necesidade de percorrer moito na web e aparte que é unha web de garantía. Os consumidores poderán compartir elaboracións, catas e obradoiros cos produtores en tempo real para coñecer as excelencias da produción autóctona, ademais de impulsar o cultivo local e o comercio de proximidade, pero sen renunciar ás vantaxes das novas tecnoloxías. Unha aposta segura. E imos agora á Feira Histórica de Arteixo 1900, pero dende a ollada dun dos grandes referentes culturais de Galicia, Castelao, porque esta edición está dedicada á figura do escritor. Unha fin de semana chea de actividades, con veciños vestidos de época para amosar os costumes rurais do século XX na vila coruñesa. Non, Paula Cantelar.
Efectivamente, David. Así, en esta 24 edición desta festa histórica de 1900 de Arteixo, vanse ensalzar esos elementos da vida cotiá, da vida rural do século XX, pero a través desa mirada, desa figura de Castelao, aproveitando que fai 75 anos do seu pasamento. Aquí, neste paseo fluvial desta vila coruñesa, podemos atopar moitos elementos, como a peneira, tamén o ferrado, e mesmo cestos. Aquí, de feito, Suso, chegado dende Tui, leva facendo cestos de mimbre toda a mañá, ollo, tamén como ven, berces, e mesmo nestes momentos está facendo unha xouxere para que xoguen os máis cativos e cativas, para as que aquí, nesta feira histórica, tamén hai como cada ano programación pensada. Hai moitas máis novidades este ano nesta 24 edición desta Festa da Historia. Por exemplo, ampliouse a programación con aldeadas, unhas olimpiadas relacionadas coa aldea, no que os participantes poden xogar a cravar un cravo na terra, e tamén hai, como cada ano, o seu clásico mercado onde se poden adquirir xoias artesás, tamén xoguetes de madeira, todo aquilo relacionado co século XX. Que este ano a Feira 1900 de Arteixo está dedicada ao ano Castelao, e por iso chamaronme a min para que saíse dos mortos e chegase aquí cos vivos. Temos bolillos, ganchillo, calceta, de todo un pouco. Cousas grandes, cousas pequeniñas, de todo. Isto, pois mira, é un aliciente para o pueblo, ven moita xente, ayer estaba isto a barrote. Está bonito que fajan cousas así polo pueblo para que nos vexan polos outros sitios. Bueno, o meu tiña unha asa por aquí por detrás, non era exactamente igual que ese, pero é un ferrado. A peneira. Eso era a medida que había antes. Claro, un ferrado, sí. Sí, había medio ferrado e un ferrado. Non sei se había máis, pero medio e un sí fijo que o había. Eran as medidas que tiñan antes, non había con que pesar unha romana, pero non todas as casas a tiñan. E iso como se facía con unhas tablas de madeira, pois tiña todo o mundo. En Outes se está montando un San Cosmeiro, unha embarcación tradicional que levaba anos perdida. O obxectivo é ampliar o patrimonio do Museo Ciprián de Cultura Mariñeira e, paralelamente, organizaron un curso de carpintería de Ribeira. 15 persoas asisten cada sábado ás clases de carpintería de Ribeira no Museo Ciprián, onde estivo un dos moitos esteleiros que funcionou no concello de Outes no século XX. Outes é o cerne da carpintería de Ribeira. A principios do século pasado, entre mediados e principios, aquí había como 40 asteleiros como este que salen nas imaxes, que estaban distribuídos nesta propia ensenada, que creo que había 12. O curso consiste na construción dunha maqueta a escala do San Cosmeiro que se está a montar neste mesmo lugar. É unha embarcación de madeira construída por profesionais nos esteleiros Catoira de Rianxo, que recuperaron un barco tradicional que se perdera. Enseñando as técnicas de carpintería de Ribeira e ao mesmo tempo construindo a réplica que vai quedar a medio rematar, digamos, para que visualmente facilite a comprensión de como se fan as embarcacións e os detalles que teñen, que terá logo un uso divulgativo e expositivo. O curso que, como dixen antes, percorre todas as fases da construción do barco, facemos unha maqueta a escala 1,3 do San Cosmeiro. O San Cosmeiro ten 8 metros e pico, pois esos son como 2,70 a eslora do barco. A maqueta da embarcación tamén vai formar parte do museo e o seu tamaño manexable permitirá transportala con fins didácticos e divulgativos. Traballo no mundo do turismo, son guía oficial, entón, gustame moito o patrimonio, sei que, a carpintería de Ribeira, ainda que está un pouco olvidada e esquecida, a xente de Outes viveu desto, de alguma forma ou outra. Entón, como me toca o ámbito do turismo, para poder explicarlle a alguén ou facer un guiado de visitas de carpintería de Ribeira, que mellor que saber facelo, traballar no traballo real, non? O oficio de carpinteiro de Ribeira é un oficio de calidad. Traballa con material noble. A formación que se fai é unha formación que ten que ser larga, non é algo que se aprenda en 2 días. E, lógicamente, eso dá calidad ao traballador, e o traballador, o material é agradable para o traballador, é dicir, non ten nada que ver con outro tipo de materiales que son moito máis agresivos. E é agradable tamén para o medio ambiente.
A Asociación Terra de Outes ten xa 5 embarcacións asociadas ao Museo de Carpintería de Ribeira. É un xeito de conservar o saber facer e o patrimonio vivo. A Festa do Esquecemento, que recrea a época romana en Xinzo de Limia, fixo este ano o seu 25 aniversario. E hoxe a vila convértese na capital europea das festas históricas, ou acoller por primeira vez en Galicia, en España, a Asamblea Anual da Confederación Europea, ca presenza de máis dunha dúcia das delegacións de países como Francia, Italia, Alemaña ou Ucraína. As festas históricas están de moda e nos últimos 20 anos a recreación do pasado dos povos foi se estendendo por toda Europa. Nos diferentes territorios xa hai unhas 200 festas deste tipo. Cada pueblo y cada ciudad lo que saca a la calle es su historia. Hoy en día las fiestas y recreaciones históricas es una alternativa al turismo tradicional. A vila de Xinzo de Limia acolle por primeira vez en Galicia a Asamblea Anual da Confederación Europea das Festas Históricas. La fiesta do Esquecemento cumple su 25 aniversario y porque la Asociación Española también cumple su 25 aniversario. Fechamos este ano do 25 aniversario acollendo a Asamblea Europea. Somos capital de Europa, somos capital polas festas históricas e somos capital pola festa do esquecemento, que seguimos loitando por ela, desexando obter ese interese turístico de Galicia. Hainas desde a época ibero-romana, medievais ou napoleónicas ata contemporáneas. Estes espectáculos culturais son un pulo económico e unha alternativa ao turismo tradicional. Les encanta ver vestidos de época, de un romano, un medieval, un napoleónico, como tenemos aquí en Galicia, en Vigo. Mi ciudad, Cartagena, donde está la sede, sí que es cierto que son romanos y son 10 días, pero metemos alrededor de 600.000 personas. Y ya nos podemos venir aquí a Galicia, a Lugo, que son 4 días y que las últimas noticias que tengo estamos en torno a los 300.000, 400.000. O sea, fíjate turísticamente la repercusión tan grande que tiene la recreación histórica. C'est le rassemblement non seulement de fêtes et de... Está recuperando una memoria histórica de cada pueblo, de cada local. Y eso involucra también a todos los moradores. À la fois aux touristes, mais aussi... O turismo descobriu esta brecha comercial e cultural que permite que haja muito mais desenvolvimento. L'Ukraine tout à l'heure en visio. Entre algúns proxectos novos está o de incluir a Ucraína, que este ano participa por primeira vez, neste caso por videoconferencia. En a Asociación Española están integradas 57 festas históricas, 4 delas en Galicia. A cidade de Vigo acolleu esta mañá o acto de entrega dos Premios da Crítica de Galicia, que recoñece o traballo desenvolvido neste último ano por creadores e investigadores en ata 10 categorías distintas, tanto artísticas como científicas. Durante 3 meses, os 70 compoñentes do xurado, 7 por categoría, avaliaron o traballo de 32 finalistas, tanto individuais como colectivos. Hoxe deron a coñecer os gañadores. Os Premios da Crítica de Galicia, con 48 anos de historia, son os máis lonxevos do panorama cultural galego. Toman o pulso cada ano ao estado da creación cultural en Galicia, que ten unha mala saúde de ferro. Sempre entre a precariedade e o entusiasmo, pois afortunadamente se están desenvolvendo cada vez máis as industrias culturais en Galicia. O auditorio da Fundación encheuse de talento tanto para entregar como para recibir o galardón, unha figura de Sargadelos creada por Díaz Pardo para a primeira edición. O de creación literaria foi o premio máis temperá. Recaeu na escritora marinense, autora de Contos Gringos. Non contaba para nada, e foi unha sorpresa, porque é certo que o ano pasado unha boa colleita de creación literaria, de libros literarios en Galicia, e, bueno, unha felicidade absoluta. O recoñecemento á creatividade artística, pero tamén ao labor de investigación científica ou social, a innovación cultural ou gastronómica, e, sobre todo, a promoción da cultura galega conforman o cerne destes premios. É un recoñecemento a 10 anos de traballo e, además, a que os proxectos colaborativos funcionan. Quer dicir, este programa desenvolveuse ao longo destes 10 anos por 32 concellos. Belén Ribeiro, Xosé Miguel Andrade, o programa Apego, Cuarteto Quiroga, Chus Martínez, Teatro de Ningures, Manuel González Álvarez, o Centro de Formación Profesional Carlos Oroza de Pontevedra e o Festival Carballo Interplay completan o elenco de premiados. Son as 3 da tarde, momento para coñecer que teñen preparados os compañeiros da Hora Galega. Moi boas, María.
Moi boas, pois hoxe na Hora Galega falamos de bulos. Ollo con eles, que é cada vez máis doado caer nestas estafas, nestas mentiras, porque semellan cada vez máis reais. Hoxe repasamos os máis recentes e daremos as claves para non caer neles. E onde non deberíamos caer tampouco é nas discusións por mor da economía familiar. Así que hoxe preguntámonos, debemos darlle a paga aos fillos a partir de que idade? Un experto dará-nos as respostas de si sí ou si non e a partir de que idades. E, por certo, poñeremos un ollo tamén no campo galego, na tecnoloxía que ven, porque hai aparellos que semellaban fai 10 anos, prácticamente ciencia ficción. Hoxe en día parece que quizáis os temos máis normalizados. Todo isto e moitísimo máis, tamén moita festa, a partir das 7:30 en Hora Galega. Moi ben, moitas grazas, María. E imos amosarlle as espectaculares imaxes que está a deixar a última erupción do volcán Kilauea, en Hawái. É o máis activo do mundo, malia que desta vez sorprende a altura das columnas de lava que emite. Chegan a superar os 400 metros. Comezou esta noite cunha vibración leve, que se converteu en estremecedora. En poucos minutos, o cráter do Kilauea volveu cuspir lava nun espectáculo que se suma, segundo os vulcanólogos, a secuencia continua de actividade que comezou a finais do ano pasado.